Nesta sesión imos comenzar ca práctica de estadística. Vou separar en dúas partes. Inicialmente vou explicar diante dunhas variables cualitativas que podemos facer, que cálculos ou que cousas podemos pensar e que podemos averiguar. Eso sería a primeira parte. A segunda parte, pois, responder a varias preguntas en exercicios relacionados con isto que vos acabo de contar. Entón, a cuestión é que faremos esta práctica con R. Por lo tanto, teremos que abrir o estudio. Recórdovos, como sempre, necesitamos ter un cartafol no que estea todo almacenado. Eu xa teño creado dunha sesión anterior un cartafol que chamei tema 1 e xa lle coloquei aí o material. Se vos tendes feito o mesmo, podedes arrancar desde aí. Se non, o material está na web. Se accededes á web dentro do material do tema 1, en ficheiros PRStudio, hai dous ficheiros zip. No ficheiro de cálculos están varios documentos cuarto e un proxecto de R, e ademais os PDFs coa explicación do que se contaría en cada un dos casos. Eu vou centrar nesta sesión solo cas variables cualitativas. Entón poderíades ver o que eu estou contando neste PDF e usalo sobre este documento de cuarto. Vale, isto é o primeiro que teríamos que baixar desde aquí, e despois os datos que aplicaremos están neste outro ficheiro zip que se extrae e que se coloca nun cartafol de datos. Ademais, xa teño colocadas, aunque non, bueno, por rutina, para que me queden cerca, a colección de chuletas que podedes baixar desde a introducción a R. Ben, entón, para empezar, arrancamos o RStudio desde o seu proxecto, desde aquí. Teño configurado como se non usara nada antes. A última vez que pechei, pechei os documentos abertos e limpei a memoria. Entón está desde cero. Vos é posible que teñades aquí, se usastedes antes, se vistedes antes desde este cartafol, que vexades o último que tiñades. Entón, agora xa teño configurado o directorio de traballo. R está apuntando aquí, que coincide co que eu quero. Entón, poderíamos empezar. O que vou explicar é como analizar as variables cualitativas. Estarían dentro deste documento de cuarto. Podedelo abrir e xa me di. Non teño instalado o paquete GG Word Cloud, que é para nubes de palabras. Aproveitades e instaladeo, porque imagino que vos tampouco tendes. Ben, mentre está instalando, que non sei que tardará, comento vos. Está ese documento de cuarto, pero tamén está para executar en web, podese facer desde aquí. Se accededes dentro do tema 1 a variables cualitativas, cárgase un HTML que vos vai permitir facer toda esta práctica aquí. Creo que é máis claro e, polo tanto, vou facer a explicación sobre isto. E podría executar agora estes comandos. Aquí está cargando diferentes librerías.
de PIR, que é para manipular datos, ggplot2, que é para gráficas, TDIR e Tibble manipulan datos, e GG Workload é para gráficas, nubes de palabras. Executo e xa os teño cargado en memoria. O problema aquí é que non dá ninguna información e ademais non guarda os resultados, teria que copiar para outro lado. Pero é bastante simple, porque non tendes que pelearvos con RStudio. Ben, outro problema é que como vos saltedes algunha parte vai empezar a dar fallos. Hai que ser moi ter moita disciplina, moito orden. Ahora, os datos son os que están no ficheiro dentro do cartafol datos de ensaio 1.1 CSV. Podes ler, podes executar aquí tamén con control enter. Que pasa que me fixo tamén isto de aquí. Entón, simplemente para comprobar que están os datos, selecciono datos, executo e aquí me aparece. E ao executar datos aparece aquí o resultado. Vale. Estos son detalles para mirar como sería o conxunto de datos. Estaremos en RStudio. Entón xa está. Que se está ben configurado iría así. Teríamos aquí os datos e veríamos como son. Vale, como esta quero que sea unha explicación breve, e executarei todo isto e aí vamos sendo DIN da dimensión 736 filas e 5 columnas que aparecen aquí, bueno, 6. Isto dá como son a estrutura de datos. Todas son variable de tipo carácter menos o número de línea. Os 6 primeiros, os 6 últimos, e isto é unha fórmula, un comando para enseñar dez aleatoriamente. Está dentro de deplir. Isto é unha forma, isto é un pipe, unha forma de crear os comandos distinta. Para que o entendades, iremos repetindo pouco a pouco cada vez que apareza. Isto é como se pensáramos. Collo o dataframe datos e entón aplícolle este comando. Tomo unha mostra sample de 10 datos e o resultado son este exemplo. Vale, dentro de datos hai todas estas variables, pero o que vou facer, en lugar de traballar sempre dentro de datos, vou extraer e crear dos vectores, un que se chama cont e outro lecont. Entón, en cont fago, collo a columna continente que está dentro do dataframe datos e creas ese vector. Mentes que collo a columna L continente que está dentro do dataframe datos e creo un vector LCont e despois de todo xa os podo usar. Vale, de momento só fixen unha descripción dos datos e extraín e creei dos vectores para traballar con eles independentemente. Se os vemos aquí, estou facendo isto. E podo facer cálculos con cont ou podo facer datos con podo facer cálculos con datos dólar continente. Vale, unha táboa de LCont e
en que continentes está a liga na que xogan estes xogadores. A maioría en Europa. Despois América e Asia a un certo nivel, África moi poucos e Oceanía prácticamente nada. Podo sacar unha... Se teño instalado o paquete Niter, ou se tendes, que eu sí que o teño, podo aplicar este comando e esta mesma táboa aparece como máis aparente. Parecese máis o que debería de ter cando presentados un informe. Entonces, isto é a táboa de como están repartidas as ligas por continentes, as ligas nas que xogan os xogadores. E de onde proceden? Variable count. Entonces, comparando estas dúas, podemos ver xa as diferencias. Hai 322 xogadores de seleccións europeas. Sen embargo, nas ligas europeas xogan 542. As ligas europeas atraen unha cantidade grande de xogadores. Mentres que de Oceanía só hai 23 xogadores no Mundial, e ainda así só se quedan 3 xogando en ligas de Oceanía. Isto é o que se fai cando traballamos con variables cualitativas, polo menos a nivel elemental. Comparar frecuencias. Non temos outra posibilidade, posto que para facer cálculos, medias aritméticas ou cousas así, non se pode con palabras. Só podríamos calcular unha moda. Neste caso, tanto aquí como aquí, Europa é a moda destes datos. O continente máis frecuente tanto en xogadores de selección como en xogadores de ligas. Entón, pois o análise que se fai con variables cualitativas é sempre desde ese punto de vista. Vale. Isto temos que poder saltar, posto que xa ven aí, pero para que vos quede un exemplo, e si é simplemente colocar unha táboa cos dúas táboas anteriores pegadas unha a outra. Está o detalle de que eu podo guardar cada cousa que faga con R, podo guardar na memoria, simplemente dándolle un nome. Creo unha táboa con count, creo unha táboa con L-count, e almacenoas chamándolle selección ou chamándolle liga. Despois xunto todo eso nun data frame e saco o resultado. Isto permíteme facer a comparación. Isto é os continentes de procedencia, estos o continente das ligas, e aquí podo ver máis facilmente como cambia. Ben, un inciso. Non tendes que preocuparvos se isto vos parece demasiado complexo. Os códigos vos que vos pedirei son moito máis simples. Simplemente deixos aquí por se queredes experimentar. Aquí ou no documento de cuarto. Eso mismo, para que se vexa incluso un pouco mellor, xa non o explico, podese facer así. Aquí coloco, sen columnas intermedias, e coloco incluso a variación. Vese que Europa é o único caso no que os xogadores de liga hai maior cantidad que os xogadores de orixe. Ben, isto é analizar táboas, pero tamén se pode facer análise gráfica. Que gráficas se usan en variables cualitativas? Diagramas de barras, diagramas de puntos, diagramas de sector, as máis habituais. A máis útil, diagrama de barras. Diagrama de puntos é algo semellante. Diagrama de barras. Hai que aplicalo a unha táboa. Col, podemos lle dar un vector con nomes de colores, e eso, aparecen colores diferentes. Como se saben cantos colores hai en R? Se escribimos colors, aparece unha lista de distintas cores para R. Entonces se podo decir, vale, pues que me poña en vez de brown
Alice Blue. Vale, pues Alice Blue é isto de aquí. Ben, isto non é relevante para o que estou explicando. Interésame analizar variables cualitativas, e un diagrama de barras permíteme facer análise, que se ve o mesmo que se vía na táboa. Quizás rapidamente. Europa é o que acapara a maior parte dos xogadores que participaron nese mundial, as ligas europeas. Diagrama de puntos, como se verían? Pois, a que me sai unha cousa rara, veríanse así. Tamén, Europa está por encima. Diagrama de sector. En 9 palabras, que lle leva tempo. Esto xa sería suficiente para sacar a información. Por suposto, vanse facer cousas moito máis complexas, pero conformome con que entendades o que son os diagramas de barras e interpretalos. Se quixeredes facer un diagrama de barras para combinando dúas variables ou tábuas, por exemplo, o propio comando table podes aplicar a dúas variables diferentes, a continente e a liga na que xoga o continente. Bueno, con control enter xa se executa todo. Esta primeira táboa é isto de aquí. É unha táboa de doble entrada. Continentes da que proceden os xogadores, continentes nos que xogan, coas súas frecuencias. Hai 316 xogadores europeos que xogan en ligas europeas, pero hai europeos 1 en América e 5 en Asia. Mentres que África hai 21 xogadores africanos en ligas africanas, pero 80 en Europa. Isto é o que interpretamos. Pode facer mellor con frecuencias relativas, posiblemente. Comando prop table. Isto, prop table, aplicado a unha táboa, danos a táboa en frecuencias relativas. Se lle puxen isto como 1 aquí é porque quero que as frecuencias vayan realizadas por filas. Se quixera por columnas, poñería un 2. Se quero as frecuencias globais, non poñería nada. O redondeo é para redondear. E aquí teño os resultados. Ao facelo por filas, cada fila suma 100. Iso quere dicir que medí como están repartidos os xogadores africanos. O 69,6% xogan en Europa. Mais ou menos o mesmo nivel que os de Oceanía. Pero os de Oceanía tenden a xogar un pouco máis en Asia, etcétera, etcétera. Iso é a descripción. Se puxera 2, en África só xogan xogadores africanos. En América, o 96,6% dos que xogan son americanos. Podo explicar isto porque agora o que suman 100 son as columnas. O 58,3% dos que xogan en Europa son europeos. E o 17,7% son americanos. Ben, como diagrama de barras, isto está feito co paquete ggplot, que digamos que fai unhas gráficas máis presentables. Son igual de útiles as de R básico, pero estas podense presentar mellor nun informe. Bueno, se executar, despois explico vos un pouco o código. Trae
os continentes de orixen e en que continente xogan. Os africanos xogan en Europa, maiormente. Todos xogan, independentemente de orixe, en Europa. Despois os americanos xogan en América. Os asiáticos tamén teñen unha parte importante de xogadores asiáticos en Asia. De feito, xogan máis asiáticos en Asia que en Europa. E así iríamos dando a interpretación. Vayamos polo código. Como é o código de ggplot? É un código que vai acumulando comandos. É un pouco atípico. Entonces, paquete ggplot 2. Cando cargamos, comando ggplot. Isto é como se xuntásemos elementos. O primeiro elemento que lle hai que poñer é un data frame, de onde quero eu sacar os datos. Eu teño os datos de fútbol, chamelle datos. AES dime ou dille que columnas vai usar. Aquí podría poñer que isto é a columna X. Como non poño nada, entende que é a columna X, pero podría poñer Y, ou para indicar a que eixe de coordenadas se refire. Isto di pinta a barra según os colores que teñe esta variable. Entonces xa estou combinando dúas variables na representación: o continente de orixe e o continente da liga. E isto este guión bar é o que lle diga a ggplot ou a R que gráfica quero facer. Os nomes de gráficas comenzan con guión barra, guión baixo, e vai cambiando. Digamos que isto é solo unha pequena mención, e insisto en que de momento non é isto que tendes que aprender, pero por se queredes coñecer. Todo isto sobraría. A gráfica sai igual. Todo o demais é adorno. Por exemplo, isto é o que cambia as cores que hai. Isto é o que pon os títulos. Isto é o que modifica o aspecto. O mesmo diagrama de barras, pero ahora en tanto por cen. Frecuencias relativas por columnas, para que se aprecien mellor os cambios. E xa un pouco exótico, só os menciono para que coñecedes que exista. Gráfico de Dumbbell. Con isto calculo os datos. Gráfico de Dumbbell úsase para mostrar cambio. Entonces se uso para o cambio de continente. Continente de partida, de orixe, continente da liga. Podrías incluir aquí unha flechiña incluso. É un pouco máis sofisticado. Digamos, o continente de orixe en tanto por cen, e como cambia o continente de liga para cada un destes continentes. Ben, resumindo desta parte, que tendes que saber o tipo de cousas que se fan para analizar variables cualitativas, que son táboas e algunhas gráficas. Tendes que facer gráficas simples e táboas. Despois quedavos cousas algo máis complicadas por se queredes experimentar, pero non vos agobiedes se non vos sale. De momento, insisto que só tendes que facer a parte fácil. Vamos agora cun exercicio. Creo que era este.
Este está pensado para, bueno, ten dous, un para variables cualitativas e outro para variables discretas. É unha colección de datos de características dos diamantes. Vou facelas agora aquí. Este ficheiro. Ben, é unha colección de diamantes, de datos de diamantes. Estas son as variables que lle corresponden: prezo, peso, calidade do corte, que é unha cualitativa con estas variables, cualitativa ordenada. Este é a peor corte, este é o millor. É curioso porque un corte moi bo é de calidade media. Tipo de color, tipo de calidade, table é un tipo de ancho, e tamaño é unha clasificación que fixe en 3 tamaños: pequeno, medio e grande. E a partir de aquí, preguntas que se poden facer. Por exemplo, calcular a moda do tamaño. E que quere dicir iso da moda? Ben, diante dun exercicio, dunha pregunta dun exercicio, recomendo-vos que esquezades que estades usando R, porque o que importa é ser capaz de saber o que se pide e averiguar como que hai que aplicar para respondelo. Sempre é así, pode estar diante de R ou pode estar diante dun folio nun examen, pero a pregunta sería a mesma. Entonces, calcular a moda. Como se calcula a moda? Primeiro, que é a moda? Moda é o valor máis frecuente. E como se calcula? Pois facendo unha táboa, e na táboa mirando o valor que teña máis frecuencia. Estamos con variables cualitativas. De feito, que un valor sea moda quere dicir que é o valor máis frecuente. Ben, entonces, variable tamaño. Que hai que facer? Unha táboa para os datos da variable tamaño. E despois mirar cal é a frecuencia máis grande. Table. Como se mira a variable tamaño? Para empezar, non hai que ser despistados se hai que ir executando os códigos. Perdón, mellor, limpo o que tiña da explicación anterior. Cargo os paquetes, por se acaso, e cargo os datos. E ahora teño uns datos que con estes valores. Aquí estou cargando os datos a partir do ficheiro redata. Para ese numérico enteiro, cada peso tamén é un numérico enteiro. Isto está tomando como discreto, aunque na práctica non é discreto, porque son moitos valores diferentes. Isto está tomando como continuo. Isto é un factor ordenado. Factor ordenado é unha variable cualitativa ordinal. O mismo para o color e o mismo para a claridade, que podemos calcular medianas. Table é numérico. Como parece que ten moitos valores distintos, poderíamos parece que ten moitos valores distintos. Bueno, melloríamoslo noutro exercicio. Se ten moitos valores distintos, traballamos como se fose continua. Se nos parecen poucos valores distintos, traballamos con ela como discreta. E finalmente, factor con 3 niveles: pequeno, mediano e grande. Aínda que non pon que é un factor ordenado, pequeno, mediano e grande é unha variable cualitativa ordinal, porque se poden ordenar. Vale, isto non é do exercicio, é simplemente unha explicación sobre tipos de datos. Volvamos ao exercicio. Temos a variable tamaño dentro do dataframe datos. Eso que quere decir? Como se escribe? E quero aplicarlle unha táboa. Entón, dentro de datos, dólar, podo probar co tabulador ou escribir a man. Así calculo a táboa.
Tamaño pequeno hai 1249, 527 de medianos e 745 grandes. Vale, podo escribirlo. Ya está contestado. Segundo apartado. Podemos calcular a media aritmética de Q. Por qué? Aquí teño os datos. É un factor ordenado, non é numérico, por lo tanto non se pode calcular a media aritmética. Isto sóbrame. Non se pode porque é unha vale, e así sucesivamente. Que tipo de dato é a variable de table? Mirámoslo aquí, é numérica. A cuestión é decidir se podo traballar con ela como discreto ou como continuo. Por coñecelo mellor, como esta variable, podo decir table de datos, é que se chama así a variable igual que o comando. E isto é a táboa. E obviamente, se necesita esa moda que non necesito, sería isto. Que podo opinar? Discretos ou continuos? Os datos son discretos. Claramente, 53, 54, 55 van a saltos. Entre 54 e 55 non aparece ningún outro. Entonces, que lle aplico? Técnicas de discretas ou técnicas de continuas? Se me parecesen moitos, quizáis me compensaba usar técnicas de continuas. Mirade, por exemplo, se o fago co prezo. Vale, tamén son discretas. Cos precios que me dan entre 3,45 e 3,46 non debería haber ningún. Pero que pasa? Hai tantos e tantos que paran que non compensaría usalos como discreto. Traballaremos co precio como unha variable continua, aunque aquí me poña aquí inteiro. Vale, tendo en conta ese razonamento, que pasa con table? Pois son realmente poucos. Vale, e xa está contestado. Podo calcular a mediana da variable Q. É un factor ordenado, entonces sí, porque é unha cualitativa ordinal. Entonces, como se calcula? Como se calcula a mediana? Ordenando de menor a maior os valores, neste caso as categorías, búscase o 50%. Vale, iso podese facer con a táboa tamén. Como podedes ver, é moito de táboas traballar con variables cualitativas. Vale, habría que calcular o 50%.
ver en que caso coinciden. Estes son os peores, etcétera, etcétera. Bueno, pois ou fago a man ou lle digo quero unha táboa de frecuencias relativas. Prop table. Vale, realmente se pode deducir se o 50% dos datos son dos mellores diamantes son de ideal, vai cadrar aquí. Pero realmente o que teríamos que facer é o seguinte: usar a frecuencia relativa acumulada. Así vese mellor. Saquemos todos os resultados. Esta primeira táboa é a táboa de frecuencias absolutas. 1339 diamantes ideais, 435 premios, etc. Ideal son 53% dos diamantes, o 17 son premium, o 13 very good, etc. Frecuencias relativas. Vale, pois frecuencias relativas acumuladas. O 46% dos diamantes son nivel premium ou peor. O 14 nivel good ou peor. Nivel ideal ou peor son todos, posto que é mellor. Onde queda o 50%? O 50% dos diamantes peores son todos estes nivel premium e algún de ideal. Por lo tanto, o 50% queda dentro de ideal. Mediana, ideal, porque é onde se separa o 50% peor do 50% mellor. Vale. Ben, deixo vos isto para que o pensedes vos. Isto teche que facer con a táboa de doble entrada. Tamén o vou saltar, porque vou pasar directamente a gráficas. Representar gráficamente color e que información se pode sacar. Vale, color, factor ordenado, ou sea, variable cualitativa ordinal. Variable cualitativa que se pode aplicar por diagrama de barras. E hai que acordarse de que o diagrama de barras aplícase directamente a unha táboa. E cando vos salan os erros hai que acordarse do que significan, por lo menos a segunda vez que salen. Eso é o diagrama de barras. Pódense poñer colores, pero de momento van así. Que información se pode sacar? Pois que a cor máis frecuente é a cor B, cos casos máis raros e os D e os J, os casos máis extremos. No nivel de o de peor calidade e o de menor calidade e o de mellor calidade. Ben,
poderíamos, por exemplo, facer isto, un diagrama de barras bidimensional. Como? Copiando e pegando. Isto é o... Podría ser a chuleta, creo que hai unha aí. Ou poderíase preguntarlle a unha IA, ou poderíanse facer bastantes... ou copialo de internet. Pero quero recordar que aquí había un diagrama de barras para dúas variables. Podríamos... Bueno, isto para dúas variables non sirve. Pero isto sí. O mellor, en frecuencias relativas por columnas. A ver se me sale. Vale, isto é en comando de ggplot. Entón, eu teño que usar un data frame que se chama datos e que quero meter como variables cut e tamaño. Meto como variable cut e para pintar, o sea, o file completa, a cor que completa e tamaño. Hai propostos 5, creo recordar que tamaño só eran 3. Podría reducir isto a 3 cores, pero vou probar. Por suposto. Vale, ten máis sentido. Que se ve? Que os diamantes con corte ideal resultan ser os máis pequenos. Oh, sorpresa. Según esta gráfica. E os Fire, pois parece ser que son os máis grandes. Os máis grandes cortáronse peor. Habría que comprobarlo de todas formas. Pero de momento, a clase chega hasta aquí. Como se pode comprobar? Con unha tabua. Con frecuencias relativas por filas. No, fíjese uno. Eso non me gusta, por columnas. File. Pois é certo. Pásame por non fiarme de R. Os grandes, perdón, os peores cortes, o 53% son grandes. E os ideales son máis pequenos. Ben, non o sabía, pero xa sei algo máis de diamantes, por se me sirve de algo. Vale, con isto é unha explicación da práctica con variables cualitativas. Bueno, a mí será en PDF, que me será fatal, pero está aquí.
Vale, salteime algúns apartados que podes completar vos ou pensalos, pero a idea, con que vos tedes que quedar? Tedes que quedar con como se resolve cada pregunta. Cando vos enfrentades a unha pregunta destas, que hai que aplicar? Entón, en función deso, decididelo primeiro, despois resolvedelo. Se é unha práctica con ordenador, sería de ser. Se é unha práctica con papel, que ao final é o que decidirá o aprobado o examen, pois facedelo a man e con calculadora. De acordo? A práctica de R influirá algo na nota, pero a decisión definitiva é o papel. Ben, xa preguntaredes algo en outras tutorías se o necesitades.